para min non só son un sitio onde se vai a tocar e nada máis, é un sitio onde se vai a facer familia, onde se vai a facer amistades, e teñen unha función social a nivel mundial brutal. A banda o que significa é a vida miña casi, pero se non sería a banda, pois non estaba como estou. Más que una agrupación y músicos, somos una familia en general. Todo o mundo sempre nos di, onde tocades, todo o mundo quere vir sempre con nós. Nós somos unha das mellores bandas de toda Galicia, entonces hai no que demostrar. Foron ensaios duros, pero como a todos nos gusta, pois ao final disfrútanse moito.